Un espectáculo de títeres animará mañá mercores a Praza de Reazón en Taboada. Será a partir das nove da tarde e tratase dun espectáculo impulsado pola Asociación Cultural O Carballo e a través do ciclo Cultura sobre Rodas, da área de Cultura da Vicepresidencia Primeira da de Deputación de Lugo. A compañía que achegará os monicreques a Taboada é Micromina Títeres. Sen dúbida, unha boa iniciativa para quentar motores de cara á festa infantil do xoves e a programación festiva que arranca esta semana no municipio.